Boas noites, benvidos á entrevista. Hoxe falaremos da Operación Pulpo, no marco da cal o pasado venres se fixo un rexistro na Deputación Provincial, pero tamén doutros moitos temas relacionados con esta institución. E para iso contamos co vicepresidente primeiro da Deputación Provincial de Lugo, Antonio Veiga. Boas noites. Hola, moi boas noites. Comezamos falando dese mediático rexistro que tivo lugar o pasado venres. A xuíza Pilar de Lara prolongaba durante 11 horas. Sabemos que hai un segredo sumarial sobre esas dilixencias, pero están tranquilos dende a Deputación. Sí, efectivamente, hai un segredo sumarial e baixo ese segredo sumarial, pois se fixeron as pertinentes declaracións xa no pleno celebrado no día de onte. Desde logo que a transparencia é o que ten que presidir pois todas as nosas actuacións sempre. Nese sentido, foi a máxima colaboración, neste caso, cos funcionarios da Xustiza que pediron pois diversa documentación. No caso de vicepresidencia, pois, determinada documentación relacionada pois con algo que estaban investigando, que é o que do que se informou xa no día de ontes por parte do presidente, que era o quilómetro cero. Precisamente falaba agora desa comparecencia en pleno do seu socio de goberno, José Ramón Gómez Besteiro. Que lle pareceu a súa comparecencia? Sí, pois a comparecencia desenvolveuse nos términos que se tiña que desenvolver, nos términos correctos, creo, e tendo sempre presente o secreto sumarial que pesa sobre esa investigación. Nese sentido, pois creo que foi correcta, se deron pois con todo o luxo de detalles que se podían dar, pois toda a información posible. O Partido Popular presentara unha moción de urxencia tamén pedindo esa mesma comparecencia no pleno de onte. E finalmente queixáronse un pouquiño de que non tiveron turno de réplica nin de pregunta. Eu dicía ao principio que a transparencia é o que ten que presidir todas as nosas actuacións. Desde logo que non é o Partido Popular o que nos ten que pedir esa transparencia. Na súa función lexítima de oposición pode facelo, pero xa antes de que o Partido Popular pedira iso, lóxicamente, desta institución, pois estaba previsto, lóxicamente, dar esa explicación. Non podía ser de outro xeito. Tamén está previsto que compareza a conselleira de Traballo Beatriz Mato en relación coa Operación Z no Parlamento. Que lle parece? Sí, pois, efectivamente, do mesmo xeito que aquí se fixo por parte do presidente da Deputación, é lóxico que tamén compareza a conselleira e die todas as explicacións e tamén, lóxicamente, aclare todas as dúbidas ao respecto da Operación Z. É lóxico que o faiga, é normal que o faiga, agardamos que o faiga, vamos. No pleno de onte, ademais desa comparecencia, aprobáronse os orzamentos da Deputación para o 2015. Que nos pode dicir destas contas? Bueno, pois, tal como dixemos no pleno, tal como dixemos na presentación destes orzamentos, eu personalmente dicía que son uns orzamentos pensados para as persoas. Hai que darse conta que estamos na provincia de Lugo, unha provincia moi avellentada, unha de cada 3 persoas tenen máis de 65 anos, é unha provincia onde hai 25.000 parados e, desde logo, que van centrados nunha parte moi importante no benestar das persoas, independentemente de onde vivan, que seña un concello de 1000 habitantes, que seña un de 10.000 ou que seña na propia capital da provincia. Son orzamentos pensados para facilitarlle a vida ás persoas. Lóxicamente, nunha situación delicadísima que se está vivindo debido aos recortes en servicios sociais, en servicios públicos, en servicios sanitarios, desde logo que quen máis está sufrindo, esta situación é a provincia de Lugo, a gran esquecida do Goberno da Xunta de Galicia, a gran esquecida tamén do Goberno do Estado. Por iso, os presupostos da Diputación tratan de achegar a cidadanía, achegar a cada un deses veciños e desas veciñas o maior número de servizos posibles, en moitos casos, suplindo os servizos que deixa de prestar
a Xunta de Galiza e servizos que deixa de prestar o Goberno do Estado. Son os primeiros orzamentos participativos dunha deputación, ascenden a 89,4 millóns de euros máis ou menos, e na presentación destas contas vostede mesmo dicía que había que aumentar esa inversión social para suplir as carencias de outras administracións como o Goberno autonómico. Sí, efectivamente, todo o que é a atención á terceira idade, todo o que é a atención, por exemplo, a persoas con discapacidade que están organizadas en moitos colectivos. Hai perto de 50 colectivos que traballan no ámbito da discapacidade en Lugo, no ámbito da discapacidade, no ámbito de enfermidades crónicas, e vemos desde o ano 2007 para aquí, desde que temos responsabilidades de goberno, antes colaborábamos con unhas 20 e tantas asociacións e duplicouse, colaboramos con 50 asociacións. Por que? Por que? Pois, curiosamente, a partir dos anos 2009 e 2010. Non hai máis que ir ao Diario Oficial de Galicia e ver as liñas de axudas que había, por exemplo, para pagar unha educación social a unha asociación, para pagar un traballador social ou traballadora social a unha asociación, como van desaparecendo esas liñas que antes existían. E iso, pois, estamos suplindo, aínda sin ter as competencias propias, na área de benestar que nas ten, desde logo, que a Xunta de Galiza, pois, desde logo que nós non vamos deixar tirada, nin deixamos tirada a ningunha asociación, porque deixar tirada a unha asociación que son asociacións sin ánimo de lucro, pero que están facendo un traballo importantísimo, porque, aparte do labor de difusión, de formación para os pais, para os familiares dos enfermos, tamén fan un traballo real, que é prestarlles fisioterapias, rehabilitacións, cousas que sí tiñe que facer os Sergas e cousas que, curiosamente, os Sergas non se cortan un pelo en dicirlle a esa persona, mira, aquí non xa podemos dar, vai a determinada asociación que ali a dan, ali xa poden dar. Desde logo que a situación pode parecer esperpéntica, pero é real, Estánse derivando por parte dos Sergas, que é quen ten responsabilidades, a moitas asociacións sin ánimo de lucro, asociacións que traballan no ámbito do benestar, moitos desas prestacións que teria que facer. En ese sentido, pois, na medida das posibilidades, e facendo un esforzo que este ano se aumentaron os orzamentos tamén en benestar, pois vámonos seguir facendo. Xa digo, son perto de 50 asociacións que traballan na provincia de Lugo no ámbito do benestar e tamén da discapacidade. No ámbito da cultura, que tamén levan vostedes na Deputación, nestas contas destacaba unha partida que teñen para facer posible a primeira anualidade das 4 que fan falta para que volva o legado de Álvaro Gil ao museo, non? Sí, efectivamente, despois de 14 anos, porque este é un pleito de 14 anos, este é un pleito xa iniciado no anterior goberno do Partido Popular, 14 anos despois, por fin, con todas as garantías legais, ese legado, toda esa colección de orfebrería, toda esa colección donde se contemplan partes importantísimas da nosa historia, do noso patrimonio, vai volver para Lugo. Vai estar a disposición de todos os lucenses e de todos os galegos e das galegas. Nunca tiña que ter salido de Lugo, xa o dixemos en moitas ocasións. Contamos que a finales de ano, e despois dos pertinentes trámites do contrato coa familia heredeira de Álvaro Gil, pois isto teña xa cerrado e rematado. Sabemos que, xo dixemos noutras ocasións, que é un contrato para pagar en 4 anualidades e xa se contempla tamén nestes orzamentos a primeira, pero contamos xa para finales de ano dispoñer todos os lucenses dese importante legado do patrimonio noso. En canto á área de deportes, na presentación destas contas, dixeron que non hai novidades porque a Deputación de Lugo sigue sendo unha das deputacións de España que máis invirte nesta área, non? Sí, e ven ocurrindo desde o ano 2008 para aquí. Son datos perfectamente contrastados que están aí. A excepción das diputacións forais vascas, que Euskal Herria ten outro réximen tributario distinto co Estado español, e tamén facendo a excepción dos cabildos insulares, que tamén tenen outro réximen tributario distinto, é a Diputación de Lugo a que máis
invirte en deporte, e desde logo que estánse vendo os frutos. Eu sempre digo que para ser unha provincia non das máis grandes, pois é donde hai máis número de modalidades deportivas. E, curiosamente, todas as modalidades deportivas, todas, sin excepción, levan axuda da Diputación de Lugo. Non hai máis que preguntarlle pois a todos os clubes que pasaría se esa inversión non se fora acrecentando estes anos como foi acrecentándose, destinada, pois, na maioría dos casos, a subvencións, non? Estamos falando de subvencións, pois que moitos clubes tenían que reducir categorías, tenían que reducir entrenadores, verían mermada a súa actividade, que é importantísima, porque o deporte, ademais de ser, lóxicamente, saudable e sano, pois tamén produce un movimento económico moi importante en toda a provincia de Lugo. Por lo tanto, temos que aproveitar todos os recursos dos que botar mao, xa digo, non só porque seña saudable, senón porque económicamente pois o noso deporte produce beneficios na sociedade, non? Seguimos falando de contas, pero neste caso das da Xunta de Galicia para 2015, que se presentaron hai tamén unhas semanas. Que opinión lle merecen? Bueno, pois creo que xa o dicía tamén ao principio, quería enlazar con eso. A opinión que nos merece, sobre todo, o trato que a Xunta de Galicia lle está dando a Lugo, desde logo que é negativo. Aínda por enriba, de ser a provincia donde hai máis xente maior, donde hai máis población dispersa, aínda encima temos o trato que temos. Hai que ver o que está acontecendo estes días. Curiosamente, no día de onte manifestábanse centos de persoas na Porva do Broñón por a reducción de médicos no seu centro de saúde. Curiosamente, no día de onte tamén viñeron 40 ou 50 veciños de Río Torto ao pleno da Diputación pois para protestar por unha situación moi parecida. Tamén Río Torto tiña 2 médicos, quedábase nun só médico. Desde logo que desde o Goberno provincial pois apoiou esa proposta, se levou adiante esa proposta, que ao final contou coa unanimidade de todos os grupos. Tamén aproveito para darlle os parabéns tanto aos veciños de Río Torto como aos veciños da Próbora de Brollón, que tenen a dignidade de salir á rúa ou a donde faiga falta a defender os seus dereitos. Gracias á mobilización dos veciños de Río Torto, pois parece ser que hai o compromiso de que esa praza se vai a cubrir polo concurso de traslados. O que teño que dicir é que non nos parece de recibo é que se lle diga o representante do Partido Popular en Río Torto e non aos veciños de Río Torto. Habrá que comunicar ao alcalde de Río Torto ou aos veciños que están constituídos en plataforma. É curioso que eso se lle transmita a un cargo político que non ten responsabilidade ninguna de goberno, nin en Río Torto, nin en ningún outro lado. Digo isto para exemplificar a manipulación que fai o Partido Popular dos dereitos dos veciños. Iso conseguiuse por unha mobilización veciñal e por unha reclamación veciñal, non pola magnanimidade da conselleira que pois lle cae ben o seu representante do seu partido que ten no Concello de Río Torto. Creo que iso é moi importante, porque temos que xogar todos coas cartas boca arriba. Non podemos engañar a cidadanía. A cidadanía o que hai que dar é darlle servizos. Precisamente con este punto que se debateu onte no pleno, vostede foi moi crítico na súa resposta ao popular Fernando Pensado, deixou como entrever que houve un cambio de postura dende os Sergas neste caso. Sí, efectivamente, houve un cambio de postura, non hai máis que ir ás actas, polo que decía o alcalde de Río Torto, as actas deses plenos donde a postura do Partido Popular era que non se podía facer nada, Eso era hai uns meses, porque os veciños levan 5 meses sin médico, esperarán outros 4 máis si o concurso de traslado se provexa definitivamente alo por febreiro ou marzo, tal como decían, pero desde logo que
houve un cambio de postura. Houve un cambio de postura, algo que, lóxicamente, non quixo reconocer o Partido Popular. Pero, bueno, o que nos interesa, polo que nos felicitamos, é que, ao final, todos os grupos na Diputación aprobáramos unanimemente esa proposta, que, ao final, o Partido Popular a votara tamén a favor, e recollemos esas palabras pronunciadas polo representante nese momento do Partido Popular, pero isto habrá que, lóxicamente, comunicalo oficialmente e comunicarlo a quen yo hai que comunicar neste caso. E defenderemos non só o Río Torto, senón todos aqueles casos, porque se facemos un recorrido, está Pedrafita, está Navia de Suarna, está Castroverde, hai moitísimos máis concellos, sobre todo concellos pequenos, volvendo ao que dicía antes, que nos están sacando servizos por todos os lados. Por lo tanto, presupostos para a provincia de Lugo, este é un exemplo claro, porque coa sanidade non poden xogar, a sanidade que non nos la toquen, porque senón a cidadanía, desde logo que vai salir á rúa. E Lugo capital, sábese moi ben co que está acontecendo cos enfermos que tenen que levar radioterapia e se tenen que desplazar todos os días. Por favor, coa sanidade non nos la toquen, porque a cidadanía, desde logo que se vai a seguir movendo. Xa que falamos de sanidade pública, foi a semana pasada o seu socio de goberno, o presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, participaba nesa ruta do cancro, acompañar a pacientes de cancro a ir a levar radioterapia á Coruña para visualizar ese problema, que é que o ULA, o Hospital Lucas Agustín, non ten aínda ese servizo. Creo que os membros do BNG tamén van facer esa ruta nos vindeiros días. Sí, como non podía ser de outro xeito, cargos políticos do BNG, vamos a facer esa ruta. Desde logo que creo que todos os grupos políticos o van a facer, agás o grupo que ten as responsabilidades de goberno, desde logo que non se entende que non queiran solidarizarse, que non queiran coñecer a realidade. Eu xa digo que Feijóo non ven nada por Lugo. Feijóo non ven nada por Lugo, sería un bon momento tamén para coñecer Lugo e para coñecer as necesidades de Lugo, pero cada vez vémolo moito menos por Lugo. Non sei cal foi a última visita que fixo a Lugo, polo tanto, o interés do Partido Popular do señor Feijóo por Lugo sabemos que é cero, e sobre todo nun tema tan importante como é a sanidade. Polo tanto, se o señor Feijóo fixera esa ruta, aproveitaría para conocer a provincia de Lugo, creo que a desconoce totalmente. Se retomamos un pouquiño esas contas da Xunta de Galicia para 2015, os seus compañeiros do BNG municipal queixáronse, por exemplo, da paralización do Plan Paradai. Ese é un exemplo das infraestructuras, de como se tratan desde a Xunta de Galicia as infraestructuras aquí en Lugo. Aí podemos resumir perfectamente o que veu ocurrindo nestes anos, porque vai para 10 anos, me parece, e sin ningún viso, agora mesmo de solución. Volvo a incidir no mismo, en que a implicación da Xunta do Partido Popular con Lugo é cero, igual que co resto de infraestructuras, como podíamos falar, por exemplo, da 8, aunque aí xa estamos falando a nivel estatal, non? Precisamente, lle quería tamén preguntar por os orzamentos do Estado, que opinión lle merecen tamén? Bueno, os orzamentos do Estado para a provincia de Lugo, se temos en conta recortes que se fixeron en moitísimas materias, podo enlazar outra vez co tema das infraestructuras e con esa tan desgraciadamente coñecida e famosa autovía A8, non? Esa autovía A8 que necesita unha solución xa, porque non é de recibo que seña unha autovía a tempo parcial, unha autopista a media xornada. Desde logo que as alternativas que se presentan están aí, non están dotadas aínda, e tampouco as alternativas que se están dando, que é usar a 634 que vai paralela, o que están facendo agora prácticamente un bacheo, cando o que se está pedindo desde prácticamente todos os partidos políticos, todas as institucións, e desde logo que ao frente o BNG, é que
esa Nacional 634, pois sexa reparado o seu firme e non o que están facendo ahora mesmo, que é un simple bacheo para sair do paso. Pero é indispensable que esa autovía na que se gastaron tantos millóns que debeu salir a 10 millóns de euros por kilómetro ese tramo, que ao pouco de inaugurala haxa que pechala. Coa duda, porque vai viaxando, pois se vai a poder pasar por ela ou non, porque hasta que vas a chegar uns metros antes non sabes se podes utilizala ou non. É un exemplo moi claro das infraestructuras do Estado. Outro exemplo claro é a autovía que estaba prevista o tramo Barreiros-San Cibrao. Depois se enlazaría co corredor que susille compete a Xunta, que tamén o ten atrasado, que non se cumplen os plazos, iba a estar rematado no 2013, estamos no 2014 e vamos cara ao 2020, e outro tanto ocorre con ese tramo tan importante. O que ocorriu nestes anos é que non se tuvo un concepto global do que tiñan que ser as infraestructuras. Se nos remontamos ao ano 2000, por exemplo, vemos como estaba prevista a Transcantábrica. A Transcantábrica perde o nome de Cantábrico en Barreiros, xusto cando se desvía hacia Vilalba. A Transcantábrica estaba planificada para bordear toda a Mariña e o Golfo Ártabro e despois facer unha conexión, lóxicamente, con Vilalba, non? Non se fixo así, foi unha decisión política tomada no seu día e iso trouxo unhas determinadas consecuencias e uns atrasos e un déficit de infraestructuras moi grande, por non falar tamén da Lugo-Santiago, non? Lugo, prácticamente incomunicado. Pasan os anos, pasan as décadas, pasan ocasións importantes por diante e non temos importante que son as infraestructuras. Por lo tanto, os orzamentos do Estado inciden outra vez neso, en seguir e facer un pequeno anuncio de vez en cando, pero nunca atacar o problema na súa centralidade. Cambiamos un pouquiño de terzo para falar de actualidade. Onte coñecíamos unha dura noticia para a planta de Alcoa en San Cibrao, que era que a poxa eléctrica decidida polo Ministerio de Industria, pois segundo a dirección da empresa, perxudica bastante a viabilidade de algunhas das plantas, non? Sí, efectivamente. A nós preocúpanos moitísimo a situación dos postos de traballo. Hai que recordar que Alcoa son 1.100, máis alrededor de 800, nas auxiliares poden dar alrededor de 2.000 persoas, que para unha comarca como a comarca da Mariña e tamén para a provincia de Lugo, pois é importantísimo. Preocúpanos moitísimo os postos de traballo. A min, desde logo, non me preocupa a conta de explotación ou a conta de resultados da multinacional Alcoa. Desde logo que non. E se a enerxía eléctrica cada vez é máis cara, sábeno ben, pois todas as lucenses non tenen máis que ir aí ao arquivo personal da casa e mirar o que se está pagando da luz, mirar o que subiu a luz desde que se liberalizou a enerxía, que parece ser que iba a panacea. Pois desde logo que non foi a panacea, foi a panacea para as grandes multinacionais da enerxía que nos afogan día a día. Afectalle non só a Alcoa, afectalle a todas as empresas que traballan na provincia, aos particulares e ás empresas. Eu poño un exemplo. As louxas climatizadas de Burela e de Celeiro, canta enerxía consumen e canto lle supón. Tamén lle supón moito, supónlle moitísimos. Estamos falando de empresas estratégicas, empresas que están radicadas na nosa produción propia, nos nosos sectores productivos. Tamén lles afectas e a todo o que dela derivan. Por lo tanto, a nós, no BNG, preocúpanos a situación dos traballadores. E que non queremos tampouco que iso seña unha espada de Damocles para os traballadores para amedrentar vísperas de negociacións, de convenios, poñerlles esa espada de Damocles encima. Non sería xusto, pero hai que denunciarlo tamén, porque, se digo, para nós o importante é manter eses postos de traballo e manter tamén a capacidade adquisitiva e manter eses
eses salarios. É importantísimo porque son os traballadores os que dinamizan toda a economía, os que multiplican, os que fan ese efecto multiplicador na economía dunha comarca pequena como a Mariña, pero que ten trascendencia tamén ao resto da provincia de Lugo. Pero xa digo, ese problema que ten a multinacional Alcoa é un problema derivado da liberalización pois da enerxía e a falta de control absoluto. Máxime, sobre todo, cando estamos nun país excedentario en enerxía, cando producimos enerxía e pagámola pois igual ou máis cara que en Madrid. Cando aquí non hai que transportar enerxía, que a enerxía está aquí, pois pagámola igual ou máis de cara que a poden pagar en Madrid, que sí tenen uns costes de transporte. Curiosamente, repárteno a Montemaior, como se suele dicir en argó mariñeiro, e entonces salimos nos perxudicados. O último tema que imos a tocar antes de rematar esta entrevista vai ser o das eleccións municipais do ano que ven. Aquí na capital perfílense algúns cambios no BNG, soan nomes como o de Rubén Arroxo ou Maite Ferreiro para sustituir a Paz Abraira. Que lle parecen estes cambios? Bueno, pois eso o que dá fe é de que o Bloque Nacionalista Galego é unha organización viva, unha organización en contacto permanente coa sociedade, unha organización en contacto con todos os movimentos sociais, en contacto coa xente nova, e efectivamente, pois estásme falando dun rapaz que conozo personalmente, co que teño unha gran amizade que é Rubén, e é precisamente pois un rapaz novo, cunha gran formación e un nacionalista dos pés á cabeza, por eso que decidirán pois, os órganos competentes do Bloque Nacionalista Galego, e desde logo que do outro nombre que me falas de Maite, bueno, pois lóxicamente tamén coñezo a súa trayectoria por ser compañeira no BNG, e a súa trayectoria pois foi estar sempre a pé de rúa, en contacto cos movimentos sociales, cos movimentos labregos, bueno, que estuvo donde temos que estar todos os nacionalistas, e donde estuvemos sempre os nacionalistas e os do BNG, que foi ao pé do pobo. Por eso que esas son boas novas sempre. E sorprendeu-nos ese anuncio do alcalde Severino Rodríguez, nacionalista de Monforte? Non, porque Severino xa tiña dito en moitas ocasións que non se debía repetir pois máis de tres mandatos, non? Que son os que leva. E eses tres mandatos do BNG en Monforte pois foron tremendamente positivos, así o veo reconocendo a cidadanía en todos os procesos electorais, e aínda fora dos procesos electorais, calquera persoa que veña de fora viaxe por Monforte e visite Monforte, pois sabe que esa cidade cambiou, o Bloque Nacionalista Galego, e o Bloque Nacionalista Galego vai seguir transformando para mellor a Monforte, desde logo. E que lle parecen todos estes movementos, novas forzas, Podemos e moitos outros grupos que están xurdindo? Pois moi ben, desde logo que nós sempre estamos pola pluralidade, desde logo, cantas máis visións haxa que queiran transformar esta sociedade. Eu dou os parabéns a todos aqueles que queiran transformar a sociedade, tanto a nivel dunha asociación cultural como a nivel dun novo movimento social ou dun novo movimento político. Todo iso é bon. Se a cidadanía se move, se a sociedade se move, iso desde logo que é bon para todos. O máximo respeto por todas as formacións políticas novas que saen, desde logo, que para nosotros pois moi contentos de que aparezan, non? Despois, cada un pois terá diferentes posicións ideolóxicas, como é lexítimo. Eso sí, nós o que queremos de todos os movimentos sociais e movimentos políticos, creemos que os que son bons para este país son os que están radicados neste país ou os que tenen inquedanzas por este país, non? E, desde logo, que eu milito nunha organización política, que é o Bloque Nacionalista Galego, que ten un amplio currículum demostrando que só se consiguen avances cando o pobo se autoorganiza.
nada de fora nos virá que nos día remedio nin esperanza, non? Eu cito moitas veces, efectivamente, autoorganización. Aquí podemos traballar todos. Neste país podemos traballar todos por este país, pero sempre cos pés na terra, non? Sempre cos pés na terra. É por iso que todo o mundo pode participar para sacar este país adiante en Galiza, que é moi importante porque estamos quedando atrás de todo, e a lousa que nos está poñendo o Partido Popular de arriba é grandísima, e entre todos temos que sacar esa lousa, pero xa digo, só a poderemos sacar desde aquí, todos, cada un coas súas diferencias ideolóxicas lexítimas, pero tendo moi claro cal é o noso norte, e o noso norte é Galiza. E xa a última pregunta, se os resultados o permitiran, volvería a haber ese pacto PSOE-BNG na Deputación? Bueno, nosotros o pacto facémolo primeiro coa sociedade, non? O pacto facémolo coa sociedade en base tamén a un programa electoral, en base a estar en permanente interlocución coa sociedade, logo hai uns resultados electorais que che dan X concelleiros ou X diputados e diputadas en función deso, e dese programa que pactamos coa sociedade, que non quere levar adiante con nós, non? Entonces, esa é a clave no que nos vamos a manexar. E con respecto ao que significou ese pacto de dúas organizacións políticas diferentes, porque somos tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista Obrero Español, pois son dúas organizacións políticas diferentes ideolóxicamente, diferentes porque se pensa, lóxicamente, en claves distintas, uns obedecen a unha estrutura estatal, nós, desde logo que temos os pés postos aquí, pero aínda así, o pacto de goberno que se fixo, eu creo que desde o ano 2007 para aquí, o que era a Diputación de Lugo antes e o que é a Diputación de Lugo agora, creo que está bastante claro a transformación positiva e o que supuxo para toda a provincia ese goberno, non? Por un lado, se abriu á sociedade totalmente, nunca foi tan aberta a Diputación de Lugo, nunca, imposible, porque nunca houbera un goberno distinto prácticamente o do Partido Popular na transición, salvo aquel do 79 ou 83 que non era o Partido Popular cando estaba o CD, pero despois foi o único goberno distinto, é un goberno que está transformando moitísimas cousas nesta provincia, para ver, por todo o que acabamos de explicar agora, xa con referente aos orzamentos, non só os deste ano, senón ao de anos anteriores, e puxemos ese instrumento que a Diputación pois ao servicio dos concellos e ao servicio dos clubes deportivos, ao servicio das actividades culturais, ao servicio de todo o mundo. Sempre poño o exemplo de que cando nós entramos na Diputación, en cultura había unhas 100 e pico solicitudes de axudas na área de cultura. Hai agora cerca de 500. En deporte levaban axuda pois ao mellor 100 e pico asociacións, agora estamos falando de 500 asociacións que levan axuda, polo tanto, democratizouse, porque non había democracia na Deputación de Lugo. Desde logo que os comportamentos non eran nada democráticos, estaba gobernando o Partido Popular. Pois non temos tempo para máis. Moitas gracias, Antonio Veiga, vicepresidente primeiro da Deputación, por estar connosco esta noite. Moitas gracias a vos. E, como non, moitas grazas a todos vostedes e quedan convidados á vindeira entrevista, que será, como sempre, o mércores a partir das 10, no que teremos a delegada territorial da Xunta en Lugo, Raquel Arias. Boas noites.